cun tema que se chama No Pendello. Estuvo atenta. No pendello que hai xunto o camiño, esas 12 da noite nacer un meniño pequeniño que parece do ceo caeu. Un meniño pequeniño que parece do ceo caeu. Entre o mazo de dous animales, porque o pobre cobertas non ten, ni señales de pañales, para tapalo do frío se ven, ni señales de pañales, para tapalo do frío se ven. Déxame que se me quite, grazas, Vadín, o micro por aquí para que Pero se te qué vexa maravilla esta, Estamos nunha taberna, está claro. Esta é a típica cantiga de taberna con ese charrasco que soa as mil maravillas. Parece doado, pero non o é, Ten a súa complicación, Como a todo, como a todo. Como a todo na vida. Sí. Pois ti non te aburres para nada, Manuel? A verdade é que non. Leva xubilado cantos anos? Pois mira, desde 12 anos. E que fas, que non paras? Dixéronme que non tes parada co teu corpo. Pois a verdade, digoche que non teño parada. Se che enseña a agenda está un pouco complicada. Falábamos antes do deporte, pegas o pádel, ti. Sí. Pero xogas moito? Xogo moito, de ben, deixámolo así un pouco no cabeza. Pero xogo moito, eso sí. Xogas o pádel, Porque me gusta moito, ademais. tocas o charrasco. Toco o charrasco, estou no grupo onde temos o profesor aquí que é de cantos de taberna, 2 días á semana ensaiamos, estou nun grupo de gaitas tamén, que se chama Nubeiro, tamén de Lugo, tamén... Carmela, estás encantada, Na casa para pouco. Ou ti vas con el tamén? Ai, eu tamén vou. Ai, tamén con el? Ai, mira, é logo, ben feito. Non lle vou deixar tanta libertad. E de feito nos decía antes Vadín, que de feito estamos vendo unha nova del, xa levas moitos anos en Galicia, Un bielorruso en Galicia que, recordamos, bueno, eu coñezo un pouco a historia de Vadín, que nos coñecemos hai tempo, ti estabas tocando polas rúas de toda Europa. Sí. E recórdame por que decidiche quedar en Galicia. Por varias cousas, por a acollida que tivemos en Lugo, no primeiro lugar, por natureza que se representaba, tamén porque é norte, non soporto demasiado calor, gústame algo fresquillo, despois, xente, alimentación, todo, non sei que te vou dicir. E tamén porque tivemos posibilidade de arranxar a nosa situación legal, o sea, para poder quedarnos... E a verdade é que para nós os galegos e os amantes da música é un luxo poder contar con Vadín como profe en Lugo, como músico en diferentes, unha morea de espectáculos e proxectos diferentes e con ese acordeón que tocas con a maravilla, o acordeón diatónico ese, non? É cromático de botóns. A cromático de botón? Porque os diatónicos tamén son de botóns, pero o funcionamento é totalmente distinto. Sí, señor. Eu cando escoitei o apelido de Vadín, dixen, este de outeiro de rei mesmo non é. Está claro. A verdade é que non. Pero agora, escoitando falar, entraronme dúbidas. Porque fala o galego perfectamente. Adaptouse moi ben aquí, sabes? Adaptouse moi ben a Galicia nunha palabra. Pero vives en Outeiro ou en Lugo capital? Agora mesmo, si, cerca de Outeiro, en aldea que chamase Matela. E aí non das feito. Desde o Concello de Outeiro de Rei. Moitos alumnos, supoño, non? Nas túas clases. E tamén participas nos cantos de taberna, nestas outras actividades. Moitas actuacións neste Nadal? Nosotros xa fixemos varias actuacións, por exemplo, no
Centro de Maiores de Outero de Rei, e tiñamos unos cuantos antes, despois teñen o día 29 de decembro. E intentamos adelantar algunha porque márchasenos de vacacións ao seu pueblo como é lógica normal, entonces oi, hai que adelantalas para deixar o traballo, porque despois hasta o día 3 non nos ven, mira que faina nos fai. E cando ides de cantos de taberna, como o seu propio nome indica, ides de bar en bar ou de taberna en taberna, cobrades por iso? Non cobramos, sabes por qué? Porque non nos pagan, se non cobramos. Si non, efectivamente. Pois sí, señor. Pois a ver se empezan un pouco a arriar algo de xarda. Que teña un detalle, cando menos. Houve algúns esporádicamente que sí, que se pagan algo, pero bueno, quero dicirche que nos dá para gastos, para comer e acabouse a historia. Vadín, unha curiosidade. Para iniciarse nesto da música, ti como profesor, pensas que calquera idade pode iniciarse, pode empezar? Absolutamente. Sí? Eu podería empezar? Absolutamente. Ando mal de orella, Foi, e non nos coitache Se cantar. andaras mal de orella, non estarías capaz de falar. Sería capaz de falar falo, pero de canto ando Porque perdido. tes oído. Claro. Si non, non falaras. Así de simple. Nunca é tarde para a música que Calquera pode empezar son en todo calquera beneficios momento. para a nosa vida. Manuel, Carmela, Vadín, un auténtico placer tervos hoxe aquí, que teñas moi boa viaxe no Nadal. Outro día montamos outra taberna aquí, vale? Perfecto, moitas gracias. Moitísimas grazas. Graciñas. Ben, agora saímos a preguntar polo foning, un deporte que seguro que moitos de vos tendes practicado, pero sen sabelo.